Mercar os regalos de Nadal nos comercios de proximidade vai ter premio. A Deputación promove a través da Federación Galega de Comercio de Lugo a iniciativa Regala en Nadal, merca en local. 50.000 euros destinados a fomentar o consumo responsable e impulsar a economía local durante unha das tempadas máis importantes en vendas de todo o ano. Se queremos manter a vida nos nosos concellos, este Nadal toca comprar no pequeno comercio. Se queremos tamén que esos pequenos comercios teñan futuro, pois non nos queda máis remedio que axudalos. Regala en Nadal, merca en local inclúe a celebración de 3 festas de Nadal e animación familiar en Monforte, Foz e Lugo os días 14, 18 e 19 de decembro respectivamente. Nestas festas haberá tamén sorteos de tarxetas prepago. Para participar nos sorteos, o único requisito é presentar tickets de compra por un importe mínimo de 10 euros realizados en comercios locais da provincia durante o mes de decembro. En cada unha das festas de Nadal, ao longo da tarde, faremos 3 sorteos en directo entre os asistentes. Así, en cada caso, sortearemos un total de 4.500 euros, repartidos nun premio de 500 euros, outro de 1.000 e un gran premio final de 3.000 euros para gastar todos eles nunha xornada de compras antes do día 30 de diciembre. A tempada festiva de compras de Nadal supón un 40% da facturación anual dos negocios de proximidade da nosa provincia.